Comeza o curso escolar, hoxe foi día de volta ás aulas para o alumnado de toda Galicia. Moitos nervios, algo de sono e, sobre todo, moitas ganas de reencontrarse coas amizades neste primeiro día. Pero o arranque do curso chega tamén con reivindicacións. Por exemplo, no colexio O Grupo de Ribeira, onde houve unha concentración para exixir máis persoal. No de Asados, en Rianxo, o curso arrancou con 0 alumnos en protesta polos numerosos recortes. Que tal, saúdos? Continúa en estado grave, ingresado na UCI, o presunto autor do matricidio de Vilagarcía. O mozo de 22 anos tería matado a súa nai nun piso do centro da cidade. Logo tirouse o baleiro dende un terceiro andar. A Policía Nacional está a investigalo como un homicidio. Pontevedra comeza a sustituir os colectores de lixo de todo o municipio. O cambio comezará cos de cor azul, os destinados á recollida de papel e cartón. En total está prevista a renovación de 4.000 colectores. Clausura esta mañá dunha nova edición do Obradoiro de Emprego Dual Ulla-Umia dos concellos de Moraña, Portas e Valga. Durante 9 meses, unha vintena de participantes puideron formarse en traballos forestais ou de carpintaría. Día grande das festas do Carme en Porto do Son. As celebracións relixiosas centraron o programa festivo coa tradicional misa solemne no Porto e a posterior procesión marítima. Despois deste día grande quedan aínda por diante 3 días de festa con citas ineludebles. Unha delas a Sardiñada do Loreto, que terá lugar este martes. E a terceira edición da carreira de Leo vaise celebrar en Meis, o 5 de outubro. A cantante Fátima Pego e Eric Domingo, récord en maratón empurrando unha cadeira de rodas, van ser este ano os padriños. A cita servirá para recadar fondos este ano para a Asociación Española de Enfermos de Alexander e a entidade Duchenne Parent Project. Bueno, pois arranca o curso escolar e tamén aquí a tempada de outono-inverno en Canal Rías Baixas. Imos, pois, se lles parece, co informativo de hoxe. Comezamos. Imos antes de nada co último do matricidio de Vilagarcía. Continúa en estado grave, ingresado na UCI, o mozo de 22 anos que supostamente matou a súa nai o pasado venres e que despois se tirou o baleiro dende un terceiro andar. O rapaz atópase ingresado no Hospital Álvaro Cunqueiro de Vigo logo de ser trasladado nun primeiro momento ao Salnés. Presenta diversos traumatismos e shock hemorráxico. Os feitos tiveron lugar nun piso desta rúa Duque de Rivas, onde o varón tería asasinado a súa nai. A víctima é unha muller de 61 anos que foi atopada xa sen vida no domicilio con feridas de arma branca. A Policía Nacional está a investigalo como un homicidio. Vilagarcía, entretanto, continúa conmocionada por estes feitos. A muller era traballadora do Servizo de Axuda no Fogar. A cidade viviu esta fin de semana 2 días de loito oficial. A corporación amosou as súas condolencias a familiares e achegados da vítima. A Garda Civil de Tráfico investiga a un menor de idade como presunto autor dun delito contra a seguridade viaria e a súa nai como cooperadora necesaria. Os feitos aconteceron nunha vía secundaria da comarca do Barbanza cando os axentes se estaban a realizar de labores de vixilancia. Observaron un vehículo agrícola conducido por un mozo que aparentaba unha idade inferior á mínima requirida para obter o permiso de circulación. Tras identificar os ocupantes, comprobaron que o menor, que circulaba acompañado pola súa nai, tiña 15 anos. O delito contra a seguridade viaria implica penas de prisión de 3 a 6 meses ou multas de 12 a 24 meses e traballos en beneficio da comunidade de 31 a 90 días.
Este martes, pouco despois da 1 do mediodía, está prevista a saída da Vuelta Ciclista a España dende Combarro. Será a 16ª etapa da proba e estará rodeada de polémica e protestas pola participación do equipo de Israel. De feito, hai protestas convocadas contra o xenocidio do pobo palestino en 2 puntos, nas rotondas da Barca e Manuel del Palacio. Tamén se cree que poden rexistrarse outras protestas ao longo do percorrido do pelotón. Ante esta situación, dende os sindicatos CESIF alertan de que non se pode garantir a seguridade da proba pola grave falta de medios humanos. Denuncian que, segundo a planificación comunicada polo Concello de Poio, únicamente haberá un axente da Policía Local e 2 auxiliares, un operativo que consideran insuficiente para garantir a seguridade dos deportistas e do público. Os 3 policías encargaránse de cortar o tráfico en 3 cruces da contorna da Barca. O CESIF explica que a presenza de tan só 3 axentes non responde a unha negativa dos policías a reforzar o servizo, senón a que terían pendentes de pago horas extra dende o ano 2024. Esta situación, aseguran, unida á falta de recursos dun cadro de persoal xa limitado, impide dispoñer de máis efectivos. Tamén puntualizan que os 3 axentes que participan no operativo son os únicos que están de servizo, polo que non haberá policías dispoñibles entre as 11 e as 2:30 da tarde para atender outras emerxencias. Bueno, tamén se preparan pro paso por Pontevedra da Vuelta as forzas e corpos de seguridade do Estado. Dende a subdelegación do Goberno, Abel Losada expresou o máximo respecto ás protestas contra o xenocidio de Israel en Gaza. Así as cousas, fixo un chamamento á responsabilidade pedindo aos manifestantes que non permitan escenas de violencia. Quiero, como subdelegado del Gobierno, expresar el máximo respeto por la ciudadanía, que aprovecha la proyección internacional de este evento para protestar cívicamente y que, sin poner en peligro la seguridad de la caravana ciclista, se manifiesta contra el genocidio que Israel está perpetrando en Gaza. Como representante del Gobierno me siento orgulloso y comparto plenamente los valores de la inmensa mayoría del pueblo español y advertimos, desde la responsabilidad que nos toca, que las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado en esta provincia van a estar desplegadas durante la jornada de mañana y que no dudarán en actuar delante de cualquier acción que ponga en peligro la seguridad de la carrera. Comeza o curso escolar, hoxe foi día de volta ás aulas para o alumnado de toda Galicia. Moitos nervios, algo de sono e, sobre todo, moitas ganas de reencontrarse coas amizades neste primeiro día. Para as familias, xornada tamén de volta á rutina, moi necesaria para conciliar o persoal co laboral. Nos estivemos na volta ao cole no CEIP de Rubiáns, en Vilagarcía, que organizou neste arranque do curso unha feira. Coa rapazada disfrazada de animais de granxa, a actividade serviu para facer máis levadeiro este regreso ás clases. Arranco o curso escolar en este colexio de Rubiáns, en Vilagarcía. Volveron converter este primeiro día na primeira das aventuras que a rapazada vai ter por diante este curso. Este ano o eixo transversal da formación vai xirar alrededor da granxa e o rural galego, así que no patio do centro organizaron a feira tradicional con poxas incluídas para facer máis levadeiro este regreso ás clases. Normalmente intentamos recibirlos dun xeito diferente, pois para que eso, non, que a volta sexa pois máis motivadora, máis e veñen con moitas ganas sempre. A rapazada disfrazada de distintos animais comentábanos esta mañá que tiñan ganas de volver ao cole. Por aquí hoxe poucos nervios, aínda que algo diso había, e afrontando o regreso con moitas ganas. Feliz, genial. ¿Estás nervioso, no? Mucho. Sí. ¿Por qué? ¿Por qué estás tan nervioso? No sé, porque empezamos ya el cole. Me gusta empezar el cole. Pero do que máis ganas tiñan era do reencontro cos colegas. Vuelvo a ver todos mis amigos. Jugar con los amigos y ir a estudiar. Pasar tiempo libre en clase juntos e jugar. Para as familias hoxe tamén día importante, coa volta á rutina e a ter a vida un pouco máis organizada. Conciliar, volver á rutina, que senón o desorden do verán non é unha locura. Desexando que empecen tamén. Levámolo ben, hai que levantarse un pouquiño máis cedo, pero ben,
o rapaz foi se adaptando bastante ben ao horario. Pois a verdade sendo coller un pouco de normalidade, rutina e vamos, o neno encantado, así que nos felices tamén. Pero o regreso ás aulas neste centro ven tamén coa primeira reivindicación do curso, aínda que non sexa nova. A dirección e a AMPA insisten na necesidade de mudar os horarios que consideran imposibles para a conciliación. Entran ás 10:10. En casi todos os centros levan xa unha sesión, nós aínda estamos comezando. As consecuencias que ten eso é que o plan madruga non pode empezar antes dunha hora, non? Ten que haber un máximo hora e media entre o comezo do plan madruga e o comezo das clases. Entón, aquí ten que empezar ás 8:30. Para moitas familias é incompatible totalmente. Entón, de feito, moitas familias aquí tiran de avós ou avós que viven preto e para poder conciliar, senón é imposible. E a hora de saída teñen ás 3:30 e teñen pouco máis de media hora para comer, ás veces un pouquiño máis, restándolle minutos pro xantar o horario lectivo. Tamén volveron a encherse de actividade os colexios de Pontevedra. Esta mañá o alcalde da cidade cumpriu coa súa tradición e, como cada ano, visitou 2 centros escolares, o Álvarez Limeses no centro da cidade e o colexio de Marcón no rural. Miguel Anxo Fernández Lores destacou que durante o verán o Concello realizou varias tarefas de mantemento nos centros do municipio. A maioría delas, sobre todo as de maior envergadura, xa están rematadas, pero o rexedor recoñeceu que hai aínda algunha tarefa pendente, como a limpeza de canalóns que se realizará antes de que comece a tempada de chuvia. Durante o verán facendo tamén as actuacións que lle corresponden ao Concello para que este todo máis ou menos en estado de revista. Nunca é suficiente, pero bueno, seguiremos atendendo, porque a educación é fundamental, non? Para ter unha sociedade formada, educada e solidaria, que é moi importante nestas épocas. Algúnas sí, outras ainda quedan pendentes hasta antes de que empeza a choiva, canalóns, algunhas cousas que poden estar pendentes, pero en todo caso os servicios técnicos están en contacto directo con todos os directores e tamén coas AMPAs, e de maneira que, bueno, procuramos as competencias que o Concello ten, que non son moitas, non? Pois telas cubertas correctamente. E o inicio do curso escolar na comarca do Barbanza estivo marcado polas protestas no colexio O Grupo en Ribeira. Os membros da comunidade educativa concentráronse ás portas do centro para reclamar a incorporación dun titor que permita o desdobre en terceiro de primaria. Tal e como xa fixeran o curso pasado, a AMPA Santa Uxía do Ceipo Grupo de Ribeira retomou as mobilizacións para exixir a dotación de mestres que permita manter un ensino de calidade. Se ben a Consellería atendeu as súas demandas co incremento de especialistas, non foi así co de profesores, posto que unha das aulas de terceiro de primaria non conta con titor asignado. É un caso sin parangón en toda a provincia, porque non existe ningún colexio público da provincia que non teña un titor ou unha titora propio para o curso. Eso supón deixar en total desamparo a este colexio e dixéramos explicación que se nos dá dende inspección é que temos superado o catálogo que nos corresponde como colexio, porque despois das dixéramos reclamacións que fixamos o curso pasado conseguimos aumentar o número de profesionais especialistas en EAI, en necesidades especiais, e polo tanto, como eles din que o catálogo xa está máis que superado, non nos mandan unha titora ou un titor de educación primaria, que é fundamental. Que solución nos dan? Unha solución totalmente esperpéntica, que é que unha mesma mestra titorice a 2 cursos e que o resto do profesorado do colexio, incluído especialistas, vayan utilizando as súas horas de garda para ir impartindo as clases en función do que podan. Eso pois daría como resultado que ese grupo de alumnos, que son 23 nenos e nenas de 7 ou 8 anos, algúns deles con necesidades especiais, tiveran cada día a un mestre ou unha mestra diferente impartindo unha materia diferente. Dende a AMPA critican ademais que a Consellería adoptase esta decisión a última hora, vale o compromiso adquirido a finais do pasado curso de contar con mestres titores en todas as aulas. Unha decisión de última hora, porque esta plaza é unha plaza producida por unha vacante de unha titora titular que ten concedida unha comisión de servicios por cuidado de fillos, o cal é normal, en outra área, e polo tanto, desde o mes de xuño que temos comunicación desta comisión de servicios, se lle ven pedindo a
a inspección e a xefatura que nos cubran esta plaza. A resposta deles en todo momento foi que a plaza se cubría automáticamente coa lista de sustitución de interinos, que é o lóxico. Foron pasando os meses, xullo, agosto, esa plaza non se sustituía e a principios de mes, o día 1, cando chegou a dirección e lle reclamou esta plaza, lle volveu a dicir o mismo, que se sustituía automáticamente. E o Bernas, cando se chamou para dicir que hoxe comenzaba o curso e que non tiñamos nomeado en ese titor para organizar o colexio, para organizar o centro, díxosenos que non se nos iba a mandar. Que non se nos iba a mandar, non sei se é porque non lles dá gana ou porque é unha vendetta contra o colexio do grupo en base ás protestas que fixemos o ano pasado por moitos motivos. Ademais desta protesta, dende a AMPA xa remitiron un escrito á xefatura territorial solicitando o nomeamento urxente dun mestre. De non ter resposta, manterán as movilizacións cada luns ás 11:30 ata conseguir a cobertura de todas as prazas docentes. Dende o Concello de Ribeira sumáronse a esta concentración en sinal de apoio ás reivindicacións de toda a comunidade educativa. Anunciaron ademais que se porán en contacto coa Consellería de Educación para trasladarlle as necesidades que presentan todos os centros do municipio. Poremos en contacto directo coa Consellería de Educación para trasladarlle estas necesidades que ten non só a comunidade escolar do Colexio Grupo, senón outras necesidades de apoio e reforzo educativo que hai nos colexios públicos do noso Concello e, ademais, que teñen que facer investimentos en certos centros educativos, como pode ser, por exemplo, o IES número 1, o Colexio de Olveira, ou, por exemplo, neste Colexio Grupo, con reformas integrais, xa que son edificios que están moi deteriorados e, por tanto, necesitan unha actualización na súa infraestructura. Non só para que teñan unhas condicións óptimas de ensino, senón tamén para adaptalos a novos modelos educativos onde se precisan espazos modulares, diferentes, para que a rapazada poida estudar conforme aos novos estándares que marca a propia Consellería de Educación. Ademais dos recortes de persoal, o alcalde referiuse á paralización de obras e proxectos que redundarían nunha maior calidade educativa, entre elas a posta en marcha do ascensor do módulo de infantil que carece aínda da certificación de industria ou a reforma do antigo edificio da comisaría para dispor de novas aulas no grupo. Coñecemos totalmente que está facendo a Consellería de Educación con respecto á comisaría que lle cedemos no seu día para que poida ampliar este centro educativo que é un dos máis grandes que ten o Concello de Ribeira. Sabedes que dentro do Concello de Ribeira se lle facilitou un edificio como era a antiga Comisaría de Policía Nacional para mellorar a calidade educativa, as instalacións deste colexio público e, por tanto, a Consellería debería reformalo para dotar ese edificio de novas aulas e de novos equipamentos educativos. A día de hoxe descoñecemos cal é o motivo polo que non o pon en funcionamento e, ademais, que temos aí, dende o ano pasado, unha instalación como é a do ascensor que a día de hoxe segue sin funcionar. Dende a Consellería deberían dar as explicacións oportunas non só ao Concello, senón a toda a comunidade escolar que debe ter unhas instalacións dignas para prestarlle a mellor educación aos nosos nenos e nenas. Dende o Goberno ribeirense lembran que o Ceipo Grupo non é o único afectado polos recortes, senón que outros centros, como o IES número 1 de Ribeira, leva anos sufrindo baixas no seu cadro de persoal. Bueno, a de Ribeira non foi a única protesta que marcou este primeiro día de clase na comarca do Barbanza. No colexio Ana María Dieguez de Asados, no concello de Rianxo, arrancaron hoxe con 0 alumnos, tal e como acordara a AMPA en protesta polos numerosos recortes. Exixen o desdobre dunha aula de quinto de primaria, posto que supera a ratio cun total de 28 alumnos. Ademais, demandan a incorporación de especialistas a tempo completo. E tamén a CIGA comeza o curso como o rematou anterior, con movilizacións. O sindicato ten previstas 2 xornadas de protesta para este mes de setembro. Dunha banda, unha manifestación en Santiago para o sábado 13 e da outra, unha xornada de folga para o día 25. Con estas iniciativas buscan denunciar os recortes na educación pública da Xunta de Galicia e a falta de docentes. CIGA Ensino comeza o curso con movilizacións. O sindicato ten convocadas 2 xornadas de protesta contra os recortes da Xunta na educación pública. A primeira, unha manifestación en Santiago o sábado 13 de setembro. A segunda, unha xornada de folga o día 25. Non só se convoca o profesorado, senón que se convoca o conxunto da comunidade educativa. É importante que as familias loitemos en conxunto, incluso o alumnado, porque ao final todas estas cuestións que nós estamos solicitando, sí que unha parte son dereitos laborais, pero a inmensa maioría son
cuestións que o que farían serían mellorar un servizo público, non? Nós, como sempre, instamos a Consellería a que rectifique, e se non é así, pois no mes de outubro, pois lóxicamente isto terá que continuar. As dúas mobilizacións están enmarcadas na campaña dos 3 Rs do sindicato: rectificar, recuperar, recoñecer. Que a Consellería ten que rectificar a súa folla de ruta. Temos que recuperar todos os dereitos que se nos foron arrebatados e, dende logo, ten que recoñecer o papel do profesorado. Todos os días, nas súas intervencións públicas, nas instruccións que se envían, en todo están desconfiando do papel do profesorado. A CIGA denuncia que a día de hoxe nos colexios públicos de toda Galicia hai ao redor de 800 prazas sen cubrir, unha situación que aseguran encaixa na folla de ruta que aplica a Xunta dende hai 15 anos. Aí están as loitas de San Clemente de Caldas, que aínda estes días andaban de novo con que facendo protestas aos pais e as nais porque lles reduciran profesorado infantil, os centros da Xunqueira que tamén estaban protestando porque non lles mandaban profesorado de infantil. Encontrámonos con que aumentaron moitísimo as prazas que están mandando de profesorado interino en medias xornadas. O sindicato destaca que os recortes da Xunta afectan sobre todo a atención á diversidade ou ao apoio do alumnado con necesidades especiais. Tamén alertan do empeoramento das condicións laborais do profesorado. E a volta da publicidade falamos, entre outras cousas, da Festa do Carme en Porto do Son ou dos preparativos para a terceira edición da Carreira de Leo. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Pontevedra comeza a sustituir os colectores do lixo en todo o municipio. O cambio vai comezar cos de Corazul, os destinados á recollida de papel e cartón. Son case 400 os que se repartirán polo concello, comezando esta mesma semana pola Rúa San Mauro. En total está prevista a instalación de 4.000 colectores novos. Estes colectores de lixo teñen os días contados nas rúas de Pontevedra. O Concello inicia esta semana a substitución dos actuais por un modelo novo. Os primeiros en mudar serán os de Corazul, destinados ao papel e ao cartón. E se vai a facer, ademais, cambiar o contentor existente e limpar a illa onde están ubicados todos os contenedores, tanto no urbano como no rural. O cambio comezará pola Rúa San Mauro, prolongarase ao redor de 5 semanas e repartiránse preto de 500 colectores. Os seguintes que se mudarán serán os amarelos para plástico, bricks e latas. Seguiránlle os grises, os verdes do vidro e finalmente os marróns para compostaxe. O contentor gris, volvo atrás, é o que sustituye o anterior contentor verde. E o contentor de tapa verde, ese vai a ser para o vidrio, va? E nos quedaría, en última instancia, o contentor marrón, que non sabemos a cifra exacta, porque vai a depender un pouco dos composteiros comunitarios. A capacidade dos novos colectores oscila entre os 2.800 e os 2.900 litros. Tamén son máis baixos para mellorar a accesibilidade e evitar interferencias en pasos de peóns. Probablemente de 5 ou 6 meses para poder ubicar todos os contentores novos, non? Eu creo que é un salto adiante importantísimo. Sempre confiei moito na cidade de Pontevedra, que cando se lle propón unha proposta que sea boa para o interés xeral e para o colectivo, ao final hai unha grandísima maioría da población que colabora. Necesitamos que colabore, porque se colabora, volvemos a insistir, si os residuos se separan son recursos e se non se separan son bombas de reloxería e ao final estamos contaminando o planeta, que é o único que temos. Tras a instalación dos novos colectores, o Concello iniciará unha campaña de sensibilización, así como campañas informativas e formativas para conseguir a complicidade da cidadanía.
En Valga clausurouse esta mañá unha nova edición do Obradoiro de Emprego Dual Umia, Ulla, Moraña, Portas e Valga. Durante 9 meses unha vintena de participantes puideron formarse e ao mesmo tempo desenvolver un traballo remunerado. Neste caso, a metade optaron pola modalidade de traballos forestais, a outra metade pola carpintaría. Pois son programas que funcionan e polos que seguiremos apostando, por suposto, como non pode ser de outro xeito, porque ao final cumplen dous obxectivos, non? Que son, por un lado, que vos formedes ao tempo que cobrades un salario e ao mesmo tempo tamén contribuímos á realización de obras de carácter municipal ou de servicios de carácter municipal, co cal esa contribución vosa tamén ten unha repercusión na contorna e tamén é unha labor que prestades aos vosos veciños e veciñas, non? Queremos que funcionou ben e esperamos de que o resultado sexa de que o aproveitárades e que sexa a colocación. É dicir, isto é unha formación para posteriormente empezar o traballo en algunha e que outra empresa. Sabedes de que hoxe, últimamente, as empresas están demandando moito estas profesións. Moitas veces, pois, cando se empeza, eu ao final pois non vou traballar a mellor desto, pero moitas veces, moita xente que pasou polos obradoiros desde que eu estou na alcaldía, pois xente que decía que non iba a traballar deso e si que ao fin, hoxe en día, pois está formándose, está traballando nese curso que fixo de tal, que ao final salides cun título e iso é bo de desarrollar. Creo que foi un curso bastante lucrativo, no sentido de que creo que aprendestes bastante, polo menos ali en Portas, facer os parques, deixáronos bastante ben, a Vía Verde, os de forestales traballaron arreo ali, e creo que con esas cousas apréndense. En concreto, en Valga, incidiron no acondicionamento do camiño portugués, no mantemento da contorna da escola taller e na limpeza, poda e plantación en parques, colexios e áreas deportivas, no caso da vertente forestal. Canto a da carpintería, traballaron na escola taller en forno, no mantemento e reposición de cercados, bancos e xardineiras en áreas recreativas e parques ou na reposición da pasarela sobre o regato do río Valga. No caso de deportes, realizaron labores de mantemento de antigas rutas na Vía Verde, de limpeza e poda na contorna da Azucreira e traballos nos parques de Outeiriño da Baixo, Domingo Fontán e Miradoiro do Ave, así como na praia fluvial. Canto á parte de carpintaría, incidiron na conservación e mantemento dos parques no albergue de peregrinos en Currás e Mondorio. Tamén repararon e sustituíron elementos na ponte Chaín. Xa en Moraña, no eido forestal, centráronse, por exemplo, no mantemento das sendas de Bouza Grixó e da alberguería, ademais de limpar e podar nas carballeiras de Corrigatos, o Covelo, as Pontellas, a Igrexa, Fonte de Santa Xusta e Feira Bella. No relativo á carpintería, repararon, entre outras cuestións, as portas do pabillón deportivo do CPI Santa Lucía e na Casa do Mestre na Penagrande. Porto do Son viviu hoxe o día grande das súas festas do Carme. As celebracións religiosas centraron o programa festivo coa tradicional misa solemne no Porto e a posterior procesión marítima. Día de gala en Porto do Son para render homenaxe á Virxe do Carme. Aínda que non era festivo local, centos de persoas fixeron o posible para acompañar a patroa dos mariñeiros nunha xornada moi emotiva para unha vila que vive por e para o mar. Para ser lunes e ser un día laborable, a verdad que houve moitísima participación na misa do Carme aquí da nosa defensora dos nosos mariñeiros, da nosa xente do mar, non? E a verdad que tamén o día nos acompañou, vale, porque está o tempo así un pouco revolto e tamén se nos ven a chuvia, pois un pouco desanxela un pouquiño todo isto, non? Así que moi contento pola participación, pola xente que ven e é tan devota. O percorrido pola ría incluíu un alto diante da capela da Atalaya para realizar unha ofrenda floral en lembranza dos mariñeiros falecidos. É a ocasión, aproveitamos, non? Xo dixo, pois, esa última canción, non? Que o coro cantou, non? Pois sempre dunha forma ou doutra ten un familiar, un amigo, pois que desgraciadamente quedou pois aí nas aguas do mar
e, bueno, pois é moi emotivo, non? E tamén, pois, esa ofrenda que facemos un pouco por todos. Despois deste día grande, quedan aínda por diante 3 xornadas de festa con citas ineludibles. Unha delas a Sardiñada do Loreto, que terá lugar mañá martes. Entre as numerosas propostas para animar as verbenas destaca París de Noia, que porá o broche de ouro ás celebracións os xoves, xunto co gran espectáculo de fogos de artificio. A terceira edición da carreira de Leo vaise celebrar en Meis o 5 de outubro. A cantante Fátima Pego e Eric Domingo, récord en maratón empurrando unha cadeira de rodas, van ser os padriños este ano. A cita, máis alá da parte deportiva, ofrecerá unha completa xornada de propostas lúdicas, todo co obxectivo de recadar fondos. Nesta ocasión, os cartos vanse destinar a 2 colectivos, a Asociación Española de Enfermos de Alexander e a entidade Duchenne Parent Project. No estritamente deportivo, a cita conta nestes momentos con máis de 300 persoas inscritas, co obxectivo de repetir o éxito do ano pasado, cando se congregarán en Meis 2000 corredores. A xornada arrancará coa andaina e a continuación terá lugar a carreira. Este ano, ademais, fomentando aínda un pouco máis a inclusión, incentivando a todos aqueles que fagan o percorrido empurrando unha carreira de rodas. A continuación haberá opción de gozar de varias propostas gastronómicas e tamén musicais. O formato vai ser o mismo, non? As carreiras, a carreira 5K ás 11 e logo a partir das 12 empezarán as dos nenos hasta a 1 da tarde. E logo empezaremos coa parte, eu chamo ya a parte da romería, porque o evento deportivo transformase en unha romería onde hai pulpeiras, food trucks. Ter a honra de amadriñar algo tan fermoso como é este universo Leo, para mí foi un pouco moi emocionante, non? Porque ao final penso que tanto vos como toda a xente que forma parte deste universo representades todo o bonito que debe ter un ser humano, que é pois sacar da dor, sacar dos momentos máis duros da vida, sacar algo positivo. E o fan conscientes de que o fan porque o queren facer, porque están facendo algo positivo, do fan dunha forma proactiva, e en cada unha das persoas está na súa mirada o legado de Leo. Eso que quería Leo, convertir un feito negativo doloroso en algo positivo. En medio cento de nenos e nenas participaron esta fin de semana na regata Gadis organizada polo Club Náutico de Ribeira. A entrega de premios contou coa asistencia do presidente honorífico Ramiro Carregal, que anunciou a construción dunha nova escola de vela. As augas da praia de Coroso convertéronse no mellor campo de regatas para medio cento de nenos que durante esta fin de semana tomaron parte na regata Gadis. Tras 2 xornadas de navegación nas que se puido completar o programa deportivo previsto, a regata concluiu cun grande éxito para o Club Náutico de Portosín, que se fixo co podio enteiro na categoría Optimis Regata. O ouro foi para Diego Fernández, seguido de Alejandro Ferrín, e bronce para Alonsóns. Houbo premios tamén para o Grupo Plata, co ribeirense Ian Otero en primeiro lugar, seguido de Pablo Rubio de Portosín e Pablo González, tamén de Ribeira. Na categoría escola non houbo sorpresas, e o náutico ribeirense acaparou os premios con ouro para Nico Sampedro, prata para Valeria Serrano e bronce para Teo Pego. En Ilca 4, Bruno Iglesias foi o claro vencedor, entrando de primeiro en todas as probas parciais. Compartiu podio con Enzo Ferrón e Daniel Iglesias, todos o náutico de Ribeira. A entrega de premios estivo presidida por Ramiro Carregal, presidente de honra do náutico ribeirense, quen felicitou a todos os participantes e anunciou a construción dunha nova escola de vela. Pois así rematamos, señores, a actualidade xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí, vémonos mañá.